Estamos no Carballiño para presentar a moción que leva o Grupo Provincial Socialista ao próximo pleno da Diputación sobre o radón, o problema dese gas que é inerte, que é inoloro, incoloro e que, por desgracia, pois abunda moito tanto aquí na provincia de Ourense como en Galicia. O radón xenérase sobre todo no proceso de descomposición do granito, e é un gas que a larga pois, está xenerando uns problemas de saúde moi importantes, sobre todo a nivel de cáncer de pulmón. Calcúlase que en España hai máis de 2000 mortes ao ano por cáncer de pulmón, co cual, na parte que nos toca, pois seguro que hai un porcentaxe moi grande. Dos 92 concellos da provincia, máis de 60 concellos da provincia de Ourense teñen gas radón nunha cantidad moi importante. E o que pretendemos con esta moción é, pois, de algún xeito que a Diputación se implique na divulgación deste problema e, sobre todo, na xeneración de que a xente se conciencie e que a xente, ademais, se lle poida dar algún tipo de información e de axudas. Desde a Xunta de Galicia sí que xa se levan presentado algún tipo de planes, pero eu creo que non podemos esperar moito máis. O plan seguinte que ten a Xunta de Galicia en marcha é un plan que remata no 2030. Eu creo que antes do 2030 sí que a xente, ou polo menos a maior parte da xente, debería de concienciarse deste problema e buscarlle algún tipo de solución, sobre todo nos baixos das súas vivendas, das súas casas, que é onde máis se acumula este gas, que ademais é bastante fácil de eliminar con as ventilacións axeitadas, ou que en caso de edificacións novas, que por certo xa o Código Técnico da Edificación así o plantexa ou obliga, a dotar as edificacións con unha lámina que evite que o gas salga hacia o interior das vivendas e que se elimine hacia o exterior.